Evidentemente, pois son granxas onde hai animais. O arranque do traballo da Asociación Lobagueira en Chantada tivo unha gran resposta do público. Unha charla do enxeñeiro agrónomo e tamén gandeiro Xosé García Freire serviu para presentar o colectivo, integrado por xente da comarca, produtores e consumidores que queren acceder a un maior coñecemento e tamén sensibilizar sobre un modo de vida sustentable e saudable. Foi a do sábado unha mañá para o debate e para as preguntas. Todo partiu da charla sobre os produtos biolóxicos e a experiencia de explotacións que, como a de Xosé na terra de Lemos, se enfocaron dende esa filosofía. Viñamos un poquinho a falar do que é a produción bio ou produción orgánica, intentando, pois, bueno, un poquinho crear esa conciencia que aínda costa arrancar na xente, non? Cara a ese tipo de produtos, xa non só falando de conciencia consumidora de cara aos produtos agrarios, sino tamén un poquinho no consumo en xeral, non? Eso, sobre todo, pois, intentar incidir nas mentes da xente e crear esa, por lo menos esa discusión nas súas propias cabezas, non? Que se preocupen cada vez máis do que teñen que consumir. Porque cal crees que é a responsabilidade do consumidor? Que a veces pensamos que non temos ningunha responsabilidade. A ver, o consumidor evidentemente, como falábamos aí antes, é o que ten o poder de decisión. Se os consumidores demandan un tipo de produto, evidentemente os produtores vanlle ofertar ese produto que eles queren, porque a xente o que quere é vender. Entonces, pois, o consumidor moitas veces ten máis responsabilidade e máis poder do que el mismo pensa. Xosé rexenta unha granxa na que se producen diferentes tipos de alimentos. Dende Casa da Fonte optan polo manexo natural dos animais, obtendo produtos artesanais que buscan conservar o seu valor nutricional. Eu son responsable dunha granxa pequena aquí no concello de Pantón, bueno, unha granxa de produción de leite, que facemos tamén derivados lácteos, facemos, bueno, leite, yogures, queixos, temos tamén unha pequena parte de produción de avicultura artesanal e estamos tamén empezando con algo así de porcino, así un poquinho facendo un pouco de todo, porque, bueno, buscamos que o consumidor da nosa zona, pues, bueno, que poda vir ali onde a nos e mercar diferentes tipos de produtos. A aposta polos produtos de proximidade é outro dos comportamentos que encaixan nos aspectos que se queren traballar dende este colectivo. Falar directamente cos produtores, saber ter un pouco a idea de como traballa cada produtor, que a ti che de seguridade e tú poder comprarlle directamente a eles, non? E sobre todo, pois, un pouco xa máis alá de determinadas etiquetas, de, bueno, ainda que estamos falando de produtos ecolóxicos, pois, bueno, xa vou un pouco máis alá das etiquetas esas, non? Sino intentar consumir produto local, sabes, de produtores que sepas, pois, bueno, que o fan unhas condicións determinadas, que son boas para o medio, que son boas para os veciños e que manteñen aquel entorno vivo, non? Porque cal é o problema de consumir a quilómetros, por exemplo? Pois, evidentemente, sobre todo, as emisións de gases que levan estes produtos, tanto na súa produción como despois nos transportes hasta as grandes superficies, nos propios embalaxes, despois tamén que non tes a seguridade realmente do que estás consumindo, si é sano ou non, porque si vemos as etiquetas que poñen e vemos un poquinho todo eso, pero un pouco o consumidor moitas veces ten falta de información sobre o que aparece nas etiquetas e non sabe discernir o que é bon do que é menos bon, por decirlo así. Non vamos a falar de malo, pero, bueno, sino menos bon. Os ámbitos de actuación de Lobagueira, un grupo aberto, pasan pola educación ambiental, a reivindicación do rural e do patrimonio medioambiental e o fomento da produción e explotación agrícola e gandeira, biolóxica e sustentable. Aquí é moi importante coñecer o mellor posible o mundo das etiquetas, como a que nos fala dun produto biolóxico. Digamos que representa un sistema de produción, pois, en base a ciclos de vida naturais, tanto dos cultivos como dos propios animais, un cultivo sin químicos, sin fertilizantes químicos, sin fitosanitarios, sin herbicidas, un pouco respetando os ciclos de vida naturais e bueno, que vaya un pouco, pois, acorde cas condicións normais da natureza, non? Nada é sinxelo, pero tampouco tan dificultoso cun bo asesoramento e unha idea clara. Máis complicado igual sí que eu creo que un produtor cando pasa a produción bio ou ecolóxica necesita, pois, un pouco máis, por decirlo así, sin desprestixiar a nadie, pero máis de profesionalidade. É dicir, tú tes que coñecer máis os teus propios solos, os teus terreos, saber como funcionan os cultivos que tú tes nas fincas e saber como funcionan os propios animais que tú tes. Tampouco vale calquer animal, tes que un pouco, pois, bueno, non sei, estudiar un poquinho máis o teu entorno, facer as cousas un pouco máis a medida, non sei, máis, sobre todo é un pouco máis de profesionalidade, non? En canto a rentabilidade?
En canto a rentabilidade, eu non creo que haxa moita diferencia. A ver, hoxe en día está claro que, bueno, no tema que a mí me toca sobre todo, que é o tema do leite, pois estáse pagando moi ben o leite ecolóxico. En teoría tamén, en producións convencionais, os precios, os costes de produción son menores, pero non sempre se ten por que dar ese paradigma, non? A veces, incluso producindo en bio, os costes de produción poden chegar a ser inferiores á produción convencional. A Asociación Lobagueira continuará con actividades educativas. As máis próximas serán unha serie de andainas destinadas a introducir a veciñanza no contorno con outras olladas que contribúan a coñecelo para respectalo e protexelo.